Desde o Bloque Nacionalista Galego, con este acto simbólico, queremos denunciar a grande estafa que supón este rescate ao Estado español, e en concreto este rescate que se vai a facer a banca por valor de 100.000 millóns de euros. Denunciamos que o goberno do Partido Popular está lle mentindo aos cidadáns a respecto de cal vai a ser o impacto deste rescate. É falso que non se vayan a exixir novos recortes en dereitos e novos recortes en servizos para os cidadáns. De feito, o máis probable é que vexamos como se vai acelerar a implantación dos recortes no ámbito das pensións, como se vai a incrementar o IVA e como vamos a ver como se lle exixen novos sacrificios aos cidadáns para seguir destinando miles de millóns de euros á banca. Parécenos, desde logo, que unha decisión desta trascendencia política non se pode tomar nin co oscurantismo co que está actuando o actual goberno do Partido Popular, e tampouco sen que os cidadáns teñan dereito a poder opinar. Por eso o Bloque Nacionalista Galego reclama que antes de aceptar este rescate ten que haber un amplo debate social e os cidadáns teñen dereito a opinar a través dun referéndum. Tamén nos parece grave que o señor Núñez Feijóo este enganando aos galegos e as galegas a respecto de cal vai a ser o impacto deste rescate no futuro de Nova Galicia Banco. É evidente que a Unión Europea está exixindo novas fusións e tamén que se non se adoptan decisións, o futuro para Nova Galicia Banco vai a ser ou ben a súa absorción por parte de Bankia ou ben a súa venta a fondos estranxeiros. E hoxe máis que nunca, desde o BNG, temos claro que é preciso apostar por unha banca pública galega, porque a única medida real para evitar que se produza un expolio do noso aforro, do aforro dos galegos e das galegas.